Bueno, primeiro, gracias pola vosa asistencia, boa tarde. Empezar dicindo que o pasado 5 de maio cumpriuse, como ben sabedes, o bicentenario do nacemento de Carlos Marx. Para nós é unha figura sin a que sería imposible entender non solamente o siglo XX, sino unha parte importante do século XIX. Fundador do materialismo dialéctico e histórico, do socialismo científico e impulsor do movimento comunista e revolucionario, o seu pensamento continúa a ser unha guía que orienta a nós as alternativas transformadoras non só aquí, sino en todo o mundo, non? Marx, sin discusión, é unha das figuras claves na historia contemporánea, un dos nomes que marcou boa parte, como decía antes, do século XIX e do século XX, cuyo legado continúa, si cabe, máis vixente que nunca. O home que primeiro deu o socialismo e con ela todo o movimento obreiro dos nosos días unha base científica, tal como ademais o retratou o seu amigo e camarada Engels, nacía o 5 de maio, hai 200 anos, na cidade de Treveris, na Renania, que estaba ocupada por Prusia, que actualmente é Alemania. Aos 30 anos xa era coautor, xunto con Engels, dun dos textos fundacionais do comunismo, que era o manifesto do Partido Comunista, e antes de cumprir os 50 xa publicaría o primeiro tomo de O Capital, obra referencial da economía política. Estamos a vivir un momento histórico moi complexo, onde os aniversarios e as efemérides ameazan con sepultar baixo as celebracións rituais o que realmente importa, o que realmente é esencial, que son os contidos, porque moitas veces nos quedamos en datas, pero a veces pouco se fala do que é importante, que é o fondo, que é o contido. E por iso, que máis alá de afirmar a vixencia da obra de Marx e do seu bicentenario, o mellor xeito de homenaxealo é empezar a coller os libros das estanterías, a leelos, a relelos, a estudialos, pero sobre todo a utilizalo como guías para a acción que é para o que realmente son. E temos que utilizalos tal como nos convocou no seu día Marx, ¿no? Para transformar a realidade en lugar de limitarnos a describila. Hoxe presentamos aquí, nesta librería, na librería Cartabón, aquí na comarca de Vigo, o caderno editado pola Fundación Moncho Reboiras, baixo o título Vixencia do pensamento marxista, que podemos, unha obra integrada en 3 textos, un linear que é do compañero Manuel Mera, que é o director da Fundación Moncho Reboiras, unha segunda parte que un texto do economista argentino Claudio Katz a respecto da relevancia contemporánea de Marx, e unha terceira parte que é o terceiro texto escrito por Lenin en 1914, pouco antes da Revolución Rusa, da Revolución Bolchevique, titulado Karl Marx, breve esbozo biográfico cunha exposición do marxismo. O caderno ofrece, polo tanto, non só unha aproximación biográfica ao que é a figura de Marx, sino, sobre todo, unha excelente, a nos entender, obra divulgativa para dar a coñecer os elementos fundamentais do pensamento marxista. Ademais, nun contexto que estamos a vivir agora, no que asistimos de maneira cotiá, que é o cuestionamento do que algúns chaman, por desgracia se repite moito, vellas ideoloxías, para ser sustituídos por discursos valeiros de contido ou cunha retórica inmediatista, cortoplacista, que nos que entendemos que é perigoso, non? E este traballo da Fundación Moncho Reboiras argumenta de maneira precisa, pero entendemos que sobre todo didáctica, a vixencia do marxismo non só como sistema de análise ou perspectiva, sino como tesi para a construcción do que deseamos, que é unha sociedade, a construcción da sociedade socialista. Xa para abordar os contidos deste caderno, hoxe contaremos ca presencia e coas intervencións dos compañeiros Manuel Mera e máis do compañeiro profesor e filósofo compañeiro Francisco Sampedro, cun amplio coñecemento a respecto do pensamento marxista, a quen lle agradecemos de antemán a súa presencia hoxe aquí e que, sin máis preámbulos, xa lle cedo a palabra. Moitas gracias. Bueno, moitas gracias en primeiro lugar a Fundación Moncho Reboiras, parabéns por este magnífico
texto que acabades de editar, por suposto a librería Cartabón, que se está convertindo xa nun foro inequívoco da cultura galega de esquerdas en toda Galiza, e o Xío Breogán, que foi que me contactou comigo para convidarme a este acto. Ben, ante todo quería facer, creo que é necesario de construir mitos e lendas sobre Marx que son utilizados pola burguesía. Deste xeito, teníamos que definir o pensamento de Marx por unha vía negativa, por o que non é, entre outras moitas cousas, pero cito algo. En primeiro lugar, non constitúe ningún dogmatismo en absoluto, representa contra os tópicos todo o contrario a calquera teleoloxía, a calquera fin da historia, é un pensamento antitotalitario, é dicir, como afirmación total da liberdade futura, non consiste nunha mitificación da clase obreira per se. Despois se entrará nesto, diferenciando o que é clase obreira e proletariado, según penso eu, baseado na lectura de Marx. Ben, Marx é absolutamente actual, ante todo, porque as cuestións suscitadas que artellou científico e políticamente seguen estar presentes. É dicir, un pensamento que non se pode sobrepasar. Jean-Paul Sartre dixo por a década dos 50: o marxismo é a filosofía insuperable do noso tempo, porque as condicións que a fixeron agromar non foron ainda superadas. E isto vale para os anos 50 do século XX como para agora, se non máis. Ben, unha vez superado o clima antimarxista dominante nas últimas décadas do pasado século, a referencia ao marxismo descualificaba intelectualmente a calquera persoa, un Marx liberado e reinterpretado despois da queda do socialismo autodenominado real, surse capaz de ofrecer claves válidas para entender o mundo globalizado. O estudo financeiro de 2008 fíxonos lembrar traumáticamente que o seu diagnóstico sobre a expansión do capitalismo con crises regulares e a súa intrínseca violencia física, simbólica e sistémica permanece vigente. É certo, Marx anticipouse. Na súa obra atopamos todo sobre a globalización, as desigualdades, por suposto, a corrupción política, a monopolización, o progreso técnico, o devalo da alta cultura, a natureza neurótica da existencia actual e a disolución de calquera criterio moral e político, como di el, nas xélidas augas do cálculo egoísta. No libro 1 do Capital describe como se han realizado os procesos que aínda non estaban presentes no seu momento. Cando fala de mercado mundial, por exemplo, intúe que a forma de mercancía está a piques de triunfar en todas partes. O seu diagnóstico, sen dúbida, é prematuro, pero vese confirmado hoxe con creces. E todos podemos observar como un sistema anónimo, impersoal e residuo, por aberrante lógica da súa propia acumulación, expandiuse por todo o planeta, subordinando e ou esnaquizando tradicións, formas de vida e resistencias nacionais e culturais, con maior ou menor éxito. Sen embargo, non debemos dar tregua ao desánimo, ainda que só fose por mantermonos fiéis a ese pensador incorruptível que asistiu sen medo a todas as revoltas fracasadas en Europa, e que, observando o pánico provocado pola primeira crise financiera internacional, 1857, resistiu a capturación intelectual e política e conservou o tempero e a vontade precisos para analizar aquela conclusión como facían os seus textos para el New York Tribune. Ben, que a forza inmensa do poder do capital infiltre todos os espazos sociais non debe cegarnos sobre un síntoma, a denegación. Se o marxismo estivese de feito liquidado, non sería necesaria a compulsión repetitiva de certificar a súa morte. O marxismo non fracasou. O que fracasou foi simplemente a conformación do comunismo na ecuación partido-estado, cos seus 4 sinetes de apocalipse, se me permiten esa licencia literaria, non? Evolucionismo, dogmatismo, sectarismo e revisionismo. O marxismo non ten nada que ver cos avatares estatais, nin co fracaso do denominado campo socialista. Pero o colapso do chamado socialismo real elevou o triunfalismo do capital até histeria. E todos, tanto liberais como socialistas,
sintetizan os seus antagonismos en competir por eficacia na xestión do capital e pretenden materializar aquela proposición do ministro de Economía de Margaret Thatcher cando caída o muro de Berlín. Decía, a partir de agora, ninguén ten dereito a nada. Sí, ou como decía un norteamericano, non me acordo o nome, decía, sí, claro que hai luta de clases, e ganamos por golear. A oligarquía, por suposto. A maior parte das inscripcións de Marx mostran a Aristóteles certamente a súa justeza, e compre reconhecelo. O poder estatal moderno non é máis que unha comisión que administra os negocios comuns de toda a clase burguesa. A principios deste século observamos como o discurso triunfante e eufórico da economía de mercado e da democracia liberal xa non é que sea hexemónico, senón que se converteu en dogma. A liberdade codifícase como liberdade mercantil, a democracia como corrupción e especulación. O capital, como ya hemos visto, soubo resistir ao ataque da clase obreira, anulando, disipando a súa consistencia, disgregando a súa construcción. A empresa, moito máis que a fábrica, divide os traballadores, creando competencias e rivalidades entre eles. E, San Marx no Manifesto Comunista, aludía ao feito de que o capitalismo induce os traballadores a competir entre eles. En efecto, o neoliberalismo pone en funcionamento unha susceptibilidade propia. Competitividade salvase. Introsección nun sentido perverso da responsabilidade. Individualismo emprendedor, con peso de culpa nos parados. E fragmentación dos grupos dominados. Traballadores cualificados e non cualificados, entre os eventuais e o resto, división entre estáveis e precarios, entre estes e os parados, entre os mozos e os ameazados para a regulación, entre os inmigrantes e os nativos. Se as persoas non combaten de xeito activo un réximo político que as oprime, tal vez sexa porque teñen absorbido sumisamente os valores dominantes. Pero ademais, se o sistema sobrevive, débese máis ás divisións sociais entre os diversos grupos os que explota que por mor dunha coherencia ideolóxica xeral. O capitalismo actual xenera unha forma extrema de individualismo que coincide coa desafección e a desafiliación das masas. Isto vese reforzado a partir do labor continuado que comezou sigilosamente co desenvolvemento dese modo de produción nos últimos tempos na súa variante psicolóxica, xa ni siquiera ideolóxica. Decía Margaret Thatcher, decir, a sociedade non existe, só existe nos individuos. Se me permiten, vou a ler, moi brevemente, unha entrevista do ano 2013 feita a Manuel Fernández Blanco, un psicoanalista da Coruña. Entón lle preguntan, é moi breve, lle preguntan, hai novos trastornos? Dice, os trastornos mudaron. Antes o eu era escravo dos ideais. Agora vivimos unha época de individualismo e narcisismo extremo. O suxeito moderno afírmase no dereito para gozar do modo que quere. Por iso, as patoloxías máis dominantes hoxe teñen que ver coas dependencias ampliadas. As drogas, o xogo, as novas tecnoloxías, as compras. Pregunta, estamos máis sós que nunca? Sí, é un pouco contradictorio porque o narcisismo sempre implica outro. Buscamos o reconocemento do outro para ser eu. Pero se antes opoñíase o eu ao goce, ou entraba en conflicto, agora o eu exponse desde o dereito ao goce autista. Os síntomas existiron sempre, continúa, pero as patoloxías de actuar para non pensar agora son máis prevalentes. O eu clásico sufría por ser contradictorio, porque sentía o desexaba cousas inadecuadas. O eu actual é un dereitista. Repito, o eu actual é un dereitista. Teño dereito a ser como me dé a gana. E o Just Do It de Adidas ou Impossible is Nothing de Nike. E creer que todo é posible leva ao desastre. Pode ser un imperativo atroz. Antes estaba a culpabilidade por gozar de modo inadecuado, agora a culpabilidade por non gozar o suficiente. O individualismo extremo propiciou que as respostas colectivas non estean tan en primeiro plano. Comezan, pero curiosamente non son movimentos sociais clásicos, que expoñen respostas globais. Van por barrios. Os desafiliados por unha banda, as preferentes por outro. Moita xente pregúntase por que non hai un estoupido social. E o que vemos son respostas autopunitivas. A maior violencia agora é contra un mesmo porque a crise desposeíu daquilo que se consideraba garantido, seguro, e ainda encima o único culpável é un mesmo. Ben,
Ata aquí este fragmento da entrevista. Bien, todas as categorías predictivas de Marx vense agora plenamente demostradas. Mercado mundial, concentración do capital, triunfo do capitalismo financeiro, proliferación da pequena burguesía, especulación, etc. O primeiro que compre salientar é a convicción da actualidade de pertenencia á idea comunista neste século que habitamos. E ante todo por unha razón que sosteño como unha tese ben simple. O manifesto comunista é máis válido para hoxe que para o tempo no que foi escrito. Toda a obra de Marx avellentou ben a causa de que contén unha serie de verdades sustantivas, con independencia de que constitúa un documento programático e puntual. Paralendo a Gliberquido, o que hoxe hai que preguntarse é que facer coa herdanza de Marx. A súa obra provoca sen cesar un conxunto de discursos críticos que non acaban nunca de dicer todo o que esa obra tiña que ofrecer. A palabra de Marx non contén só un sentido, senón tamén un chamamento, unha convocatoria de loita, unha decisión de ruptura. É necesario, neste sentido, refacer o manifesto comunista diante da internalización do capital que chama a unha nova internacional obreira por riba das barreras nacionais, pero mantendo a independencia destas. E entón, aquí vou facer un discurso sobre o caso galego, non? E hoxe por proletario, como expresarei máis adiante, concibimos a colectividade que crea unha susceptivación tal, independentemente da clase de orixe e do lugar asignado no seu do capitalismo, que irrompe decisivamente contra a orde establecida por ese modo de producción. Para o caso galego, o axioma é libre. Sen afirmar a idea de nación e responsabilidade nacional, non se pode ser marxista. Afastar o contido do internacionalismo da súa forma nacional é a praxe daqueles que non entenden nada de solidaridade entre as nacións. Mais dun século despois, Lenin pronúnciase non precisamente en abstracto, aínda que o se vede neste caso, sobre a democracia, ao afirmar que o socialismo pretende a realización dunha democracia completa. E di Lenin textualmente: por iso, dicer que a autodeterminación está demais no socialismo é tan absurdo e implica o mesmo que se dixermos que a democracia está demais que o socialismo. No caso galego asistimos hoxe a unha auténtica demolición. Non vou repetir os que as estatísticas nos din. Dous datos que arrepian, que me corrisa a ver que si sou equivocado ou non actualizado. No último ano, 26.000 persoas entre 20 e 34 anos tiveron que abandonar Galicia para procurar traballo. Sei que o conseguían. E a poboación ocupada no rural chegou ao seu grau mínimo. 45.000 persoas, que significan a metade de fai tan só unha década. Por isto quer se decir que Galiza corre un risco grande de desertización. Isto é, se hai unha nación onde a opresión este vencellada, a súa opresión este vencellada o conflito de clase, ningún exemplo máis claro que este. Entón non existe paradoxo ningún na célebre frase de Marx, aplaudida por autodominados comunistas, centralistas, non? Frase que dice: os proletarios non teñen patria. Que dice algo moi distinto. É de sentido común que non a teñan, porque se esnega e porque a burguesía naquel tempo, e ainda hoxe, segundo os casos, pretendía monopolizar o sentimento nacional. Mas permito mencionar varias prevencións. Que os proletarios non teñan patria non contradí o dereito de autodeterminación. O meu suizo Marx, con esa conhecida consigna, pretende salientar, primeiro, que o proletario carece de propiedade ninguna. Segundo, un sentimento de perda de identidade. Terceiro, que o Estado-nación non defende a clase obreira da predación da súa propia burguesía. E cuarto, advertirnos, sabiamente, contra a manipulación dos sentimentos nacionais por parte da clase dominante. A directiva de Marx da cal o proletariado de cada país debe asustar contas coa súa propia burguesía, ven complementarse coa de James Connolly, o patriota irlandés admirado por Lenin, cando decía o quiz, é dicir, a cerna, non? Dun cómico erro reside no feito de que por temor a facer o xogo ao nacionalismo burgués das nacións oprimidas se beneficie non só o nacionalismo burgués mesmo, senón tamén o nacionalismo ultrarracionario da nación opresora. Ben, o panorama do capitalismo serodio, según palabras do filósofo maoísta francés Alain Badiou,
E un texto tamén semiliterario, non? E, cito, privaticen todo, supriman a axuda aos febles, aos solitarios, aos enfermos, aos parados, supriman toda a axuda a todos menos aos bancos, non asistan os pobres, deixen morrer os vellos, que todo o mundo traballe ata os 90 anos, ensinen matemáticas só os brokers, a ler únicamente os grandes propietarios, historia somente aos ideólogos do neoliberalismo. Entón, rematei coa cita, non? Baixo nomes como modernización, democracia, occidente, etc., estás a cumprir unha regresión sen precedentes, cun exército de reserva máis grande que nunca, por non falar desa nova figura que xurdiu recentemente, o mozo, xa xubilado, sen ter traballado nunca, e por riba sen pensión, o mozo parado desde o principio mesmo da súa potencialidade productiva, material e ou intelectual. Ante isto, faise necesaria a recuperación creativa dunha susceptibilidade opositora. Outro filósofo francés, Jacques Rancière, teoriza dun xeito nítido. Non nos faltan ideas, non nos faltan ideais, faltanos susceptivacións colectivas. Un ideal é o que incita a xente a ocuparse dos outros. Unha susceptivación colectiva, sen embargo, é o que fai que toda esa xente unida constitúan un pobo. Trátase de pobo, non se trata de xente, non? Como di sí, de xente, non? Como dices, como di Podemos e cosas por el estilo, trátase de pobo, non? E iso tanto Pilar García Negro nun medio de comunicación como Méndez Ferreira noutro o salientaron perfectamente, non? Ben, entón, o termo pobo é o que pode designar o suxeito dun proceso político, en tanto que destrue a inercia da xente e recibe todo o seu valor nas loitas de liberación nacional e nas aspiracións da igualdade social. Pobo é o que hoxe en día podemos identificar co que Marx chamou proletariado, porque Marx distinguiu entre clase traballadora e proletariado. É dicir, a clase traballadora é un grupo social concreto, mentres que o proletariado indica unha posición susceptiva. A clase é heteroxénea e contradictoria. O proletariado é unificador e homogéneo. Compre incidir na obriga de considerar o proletariado non como un concepto empírico, é dicir, a suma da multitude dos traballadores, senón como unha potencia lógica, como proceso de substitución a partir do cal se fai posible rachar con outra lógica, a do capital, e a súa organización da sociedade. Dentro tal, sorge un suxeito irrepresentável na ordenación ideolóxica do mercado mundial en tanto que toma a democracia en serio. Proletario non é, pois, a esencia común dos obreiros, senón o concepto que se materializa para irromper contra a desigualdade, a conformación susceptiva da asunción da democracia real. Compre ter presente que a clase obreira non é, senón que se constitúe na loita, de tal modo que a clase non pode ser comprendida estática ou pasivamente en si mesma, senón en relación coas outras clases e dentro da dinámica do conflito. A proposición de Marx, a clase obreira é revolucionaria ou non é, hai que entender neste sentido, en tanto resentamento do resudo hegeliano da distinción entre clase en sí e clase para sí, ou tamén na lógica de que as clases só existen na loita, non a preceden. E incluso máis, o proletariado é a primeira clase de historia que non busca impor un interese particular. En lugar de definirse como todas as demais clases da sociedade burguesa, procurando imponer o seu interese particular, defínese por o que ela nega, a propiedade privada dos medios de producción. De aí que, eliminando a sociedade de clases, tamén, e a vez, se elimina a si mesma, como tal clase. Proletario un predicado móvil, en tanto interesa a unidade xenérica. Unha nova política emancipadora non será produto dunha xente social particular, senón máis ben dunha explosiva combinación de diferentes xentes. Isto non invalida, ao contrario, que a situación dunha xente particular, neste caso a clase obreira, no modo de produción, a faga máis susceptível para comprometerse na loita social.
pero é necesario asumir que non existe unha correlación natural e directa entre a posición social dunha xente e as súas tarefas nesa loita. Eu recordo na Fronte Popular Galega, nunha campaña electoral, e algúns deles aquí presentes se acordarán, o lema era: somos a clase obreira, somos a maioría. E que? A maioría numérica, pero non a maioría exponencial, porque non cadran as contas ahora, por exemplo, unhas eleccións. É dicir, a afiliación a un partido ou sindicatos non se corresponde coa súa conduta electoral. E a subsidiación aludida consiste tamén nunha desidentificación. Vamos a coller un exemplo deliberadamente ilustrativo. Obreiro ou muller son identidades aparentemente sen misterio. Todo o mundo pode ser de que se trata. Agora ben, a subsidiación política nos arrinca desa evidencia. Calquera subsidiación política é manifestación dunha separación, dun afastamento. Toda subjetivación é unha desidentificación, unha separación incluso violenta da presunta naturalidade dun lugar, que é o lugar asignado por capital. Ao contrario de supoñer un etos, un conxunto de costumes natural, presupón unha fractura que separa o significante traballador e o significante muller do lugar que lhe era asignado, da identificación que producía, de xeito que xorde un suxeito irrepresentável, como decía antes, na ordenación do mercado mundial e do rol de xénero. Exemplo admirável, as milicias femeninas kurdas. É unha conexión magnífica entre un suxeito político, pobo traballador e feminista, e a liberación nacional. Ben, o comunismo non fracasou de considerarmos que ten a súa vixencia diante de nós, e non detrás. Que a história sí que é unha idea nova en Europa e no mundo. Debemos partir dunha esperanza que non dunha ilusión, a certeza dunha constante. Marx está inscrito na historia en forma dun discurso inédito, imprescriptible. Constitúe o noso presente. E non podemos esquecer isto sen esquecernos a nos mesmos. O cal abonda para a resolución en procedermos coa política de emancipación inaugurada por ele. E mesmamente, ainda que só fose por razóns de dignidade, compre acordar que o objetivo segue a ser para os comunistas exactamente igual ao mesmo que o descrito por Carlos Marx. Compromiso total coa democracia e cos dereitos humanos reais e non só formais. En todo caso, o marxismo non promete a perfección humana, un reino de leite e mel, como decía na Biblia, senón unha sociedade menos opresiva, injusta, explotadora, máis libre, na que teríamos que continuar lidiando con certas miserias humanas. En definitiva, Marx foi un inimigo da utopía polo ben da realización da mesma. Para rematar, unha consideración sobre esa subjetividade proletaria, na que aludí antes, concretamente sobre a organización. Hoxe en día, na nosa propia nación, en Galiza, desátase unha polémica, espero que nada estéril, sobre a viabilidade ou funcionalidade do partido, do que é un partido, e a súa sustitución por un movimento. Considero que os momentos poden e deben existir como alternativa ante o que pode ser un partido desvirtuado. E non me estou referindo a nada, a ningún partido en concreto, non? Mas hai exemplos na historia da Bondo onde o movimento a veces acabase desvirtuando a si mesmo, co cal desmoraliza moito máis ao povo. E vou dicilo, sin medo, decir, no caso de Podemos. Pero de apostar pola forma partido, coas súas alianzas tácticas e cunha fronte de masas que non está teledirixida, tense que tratar dun partido de novo tipo, sen obviar o centralismo democrático, ainda que me podan chamar diplodocus, porque non podo afirmar isto, non? E contra a perversión desa categoría do centralismo democrático que se realizou nos países reclamados do socialismo real. Un exemplo, lle dixo a palabra a Manuel Mera,
un filósofo norteamericano, Frederick Jameson, marxista, pero nada sospeitoso de defender a forma partido, alertou sobre a excesiva confianza nos movimentos, entre outros xeitos, ao crear a teoría, e dice en inglés, vanishing mediator, que significa algo así como o mediador que se esvaece, que desaparece. É dicir, aquel movimento carela unha transformación radical cara a democracia e a liberdade, e o cal, a ese momento, as circunstancias o anulan, e o que é peor, o sitúan como intervención contra a súa propia vontade. Exemplo, entre moitos, había unha formación na República Democrática Alemana, a piques de desvaecerse, se chama Neues Forum, Novo Foro, xunto antes da caída do muro. Esa formación nitidamente de esquerda pretendía unha transformación no seo da República Democrática Alemana, exixindo máis comunismo e máis liberdade. E o que aconteceu foi o que sabemos, a entrega da República Democrática Alemana ao capital occidental. E non eran da CIA, precisamente, por iso aí. Porque sabe mellor que se esvaece, porque unha vez que hubo a reunificación, desaparecen absolutamente o mapa. Ben, en resumidas, eu, entre outros, me apetece facer unha recomendación. É un libro de un autor británico chamado Owen Jones, que se chama, o título é significativo, sintomático, se chama A demonización da clase obreira. Está traducido ao castelán, non sei se portugués. Vou citar unha frase entresacada que dice: a loucura de unha sociedade organizada en torno aos intereses da plutocracia púsose de manifesto por unha crise provocada pola codicia dos banqueiros. Pero os traballadores tense organizado sempre para defender os seus intereses, e por moito que se ignore, volverá a facer. Non podemos, se me permite unha concepción ética, defraudar os nosos devanceiros. Desde Espartaco a Rosa Luxemburgo, desde os mártires de Chicago a Moncho Rebollas. Os comunistas estamos obrigados a continuar, e os que nos seguirán na nobreza da idea comunista continuarán a atacar algo moi simple, que un enunciado desigualitario non só resulte censurado, senón que sexa imposible de formular. Moitas gracias. Boas noites, compañeiras, amigos e amigas. Sin duda e sin dúbida ninguna, Marx significa no pensamento, na reflexión e fundamentalmente como figura que elabora unha teoría política, unha filosofía, un método inclusive. É difícil poñerse de acordo, non? Unha filosofía, un método, toda unha teoría política, pero o certo é que ele é capaz de recoller ideas que había de antes, como poden ser o materialismo, como pode ser a loita de clases, recoller inclusive o análisis da historia e combinalo con algo que é fundamental, como é as necesidades que ten a clase traballadora en aquel momento, súas contradicións, e construir unha ferramenta que vai servir como método de traballo para a clase traballadora nos seguintes séculos. Para min iso é máis importante, porque senón, e eu coincido co que se dixo, non podemos santificar a Marx. Marx foi capaz de prever moitas das cousas que pasaron, pero é imposible entender o marxismo sin ver todas as contribucións posteriores. Por exemplo, Lenin, Gramsci, e por que non Trotsky, ou, por exemplo, xente como Samir Amin, que acaba de morrer, ou no ámbito da teoría da dependencia como Amin, unha persona como Mauro Marini. O sea, o marxismo vai a recibir durante os últimos estos 150 e pico anos moitísimas contribucións.
que non rachan con toda aquella teoría política ou a filosofía do marxismo, pero que son contribucións en función de distintas realidades, de distinto momento histórico, e gracias a todas esas contribucións no campo teórico, pero fundamentalmente no campo práctico, das loitas do movimento obreiro e das clases populares, para a través recollendo as ideas do marxismo que son ideas de transformación da sociedade en beneficio das maiorías sociales, que iso é importante, son capaces, porque hai unha combinación entre estas personas que teorizan e a praxis e a práctica política que se vai desenvolvendo no mesmo momento. E iso é fundamental na teoría de Marx, porque se cadra, para min o máis importante do marxismo son varias ideas. Unha idea, ver as cousas movendos, ver os procesos históricos, entenderlos que esos procesos históricos non son solamente loita de ideas, sino que hai suxetos sociales, loitas de clases. Entón, é capaz de ver tendencias que marcan eso. Eso é importante, non? O sea, que as cousas non son unha fotofixa, que teñen unha evolución. E sabemos que tamén teñen avances e retrocesos. E despois ser capaz de ver cada feito que sucede na sociedade no seu momento histórico dentro do conxunto da sociedade, digamos, de ubicalo dentro do conxunto do contexto. Digo isto que parece unha tontería porque cando nos ubicamos hoxe, e a veces nos reclamamos moitas veces marxistas, da práctica, que é o que a mí me preocupa, das forzas que están actuantes e que teñen un papel importante na loita política e social, moitas veces se perde esa perspectiva. A perspectiva de estar, por exemplo, loitando por un determinado problema e velo no conxunto da sociedade, inclusive no contexto internacional, e na evolución e nas tendencias que existen en ese momento. Por exemplo, se as tendencias que hai en este momento significan unha consolidación do capitalismo, se está fracturando. Por exemplo, Samir Amin fala de que vivimos nun capitalismo senil. Eso non quere dicir que morra, pero está en unha etapa peligrosa. Outros autores analizan isto mismo desde os problemas que ten o capitalismo para en este momento obter as plusvalías, beneficios e demais, ou para ampliarse na competencia e a confrontación tremenda que hai en este momento entre as distintas potencias, ou nos distintos fenómenos que temos en Europa, porque non é o que sucede só en Francia, que é un fenómeno importante, é o Brexit, é o que sucede en Hungría, é o que pasa en Italia, é o que ocorre en Cataluña. Que está sucedendo? Son os problemas de descomposición do capital por un lado, e por outro lado esa presión tremenda que fai o capitalismo sobre os máis empobrecidos, o sea, sobre como aumenta a explotación, como aumenta a opresión, como a explotación se nota no tipo de contratos que realiza, no aumento da desigualdade social, ser pobre traballando, en que gran parte dos traballadores xa estén na absoluta precariedade, pero tamén o capital se está manifestando en este momento en que haxa países a xente por un lado se acumula a poboación e por outro lado se despoban, se desertifican ou perden todo tipo de peso demográfico outros países que xa xogan un papel terrible. Por exemplo, o caso galego dentro de Europa non é único, pero onde temos unha verdadeira catástrofe demográfica aí cerquiña, ou a destrucción xa do propio ecosistema. Cada vez que nos facemos un conflito, cada vez que entramos en unha loita, cada vez que as organizacións intentamos de elevar non solamente esa visión do que sucede no conxunto da sociedade para que a xente se ubique no contexto, porque a xente cheganlle flashes, como ben se decía, que son os que lle interesan o capital, e a súa vida de todo cotidiana de todos os días parece algo aillado, que é distinto ao que sucede ao conxunto do mundo.
non é así? Porque nós temos unha obligación de que a poboación vexa, coñeza e participe de que o que lle sucede a ela tamén sucede no conxunto da sociedade, o sea que teña unha visión globalizada dos problemas, pero tamén debemos ter a capacidade, porque ese é o marxismo e o que nos demostra a historia do marxismo, da capacidade de construir unha folla de ruta que cambie esa realidade. Non é só ter obxectivos, non é solamente ter o socialismo. O marxismo, os triunfos do marxismo nas últimas, durante décadas, dos movimentos de liberación nacional, do triunfo en Cuba, de todo eso, non son unha casualidade histórica, non é que levantaron un día o texto de Marx e cambiou a realidade social, o do que pasou en Rusia. En algúns lugares se ganou e en outros se perdeu. E onde se ganou, se acumulou conocimiento para a clase traballadora, para os movimentos de liberación nacional, para que aprendamos deles de cales foron, como trataron as ideas incorrectas e como trataron as ideas correctas. E entre as ideas correctas que hubo en casi todos esos países que normalmente tiñan unha folla de ruta. Porque é unha guerra isto. Se analizades fundamentalmente toda a construcción que se daña é unha guerra no debate das ideas, unha guerra na afiliación, unha guerra de participación. Por eso todo o que significa cuestionar aqueles partidos políticos que teñen unha actitud sectaria, que non dan protagonismo e participación e que eso levan ao conxunto da sociedade, eso é unha postura totalmente antimarxista e pouco ten que ver co centralismo democrático, porque o que é fundamental nunha organización marxista é a participación, porque hai que ganar a batalla das ideas, porque hai que ganar a batalla da sociedade, porque hai que ganar a guerra. E non se gana a guerra se a xente, se a masa social, todo o mundo non sabe, non está disposto a maiores sacrificios, e para eso a xente ten que ter participación. Entonces, para min, porque é outra parte do tema do que ten que ver co marxismo, é moi importante todo eso. Cales son os métodos de traballo, cal é a folla de ruta, porque do que non queremos e do que queremos conseguir, eso é facilísimo. Eso escribimos nun papel. Non queremos el capitalismo, é malo, non sei que queremos, el socialismo, que é un mundo millor. Listo, xa está. Pero hai que construir a folla de ruta, hai que construir o mensaxe, hai que construir o discurso, hai que construir a organización, hai que construir a participación e hai que construir o debate das ideas de tal maneira de que seamos capaces de chegar á sociedade non desde o final, sino desde o principio, desde aquelas ideas que compaxinen con contradicións que esas personas teñen en este momento, co que viven máis agudo, co que é o punto débil do sistema. O sea, por exemplo, aí en Francia, onde empezou a idea? En este último conflito no carburante. Foi capaz de recoller unha masa social moi complexa, pero hoxe xa non están no campo carburante, porque é dialéctica a relación, porque en menos de 2 semanas ou casi un mes as ideas xa pasaron do carburante al salario mínimo, ao euro, a que non queremos Europa. O sea, o marxismo o que nos enseña é como construímos o cambio. Marx o di no manifesto, non se trata, dentro do marxismo hai varios debates, está o debate filosófico, o debate de modelo, pero fundamentalmente o marxismo si é unha contribución que foi fundamental para cambiar tantas cousas, e si sigue sendo unha ferramenta insustituible, entendendo o marxismo como así, digamos, Marx que é o tronco, e Engels, gran medida, que son o tronco, pero con todas as sucesivas contribucións que reciben no campo teórico e no campo práctico. No campo práctico, porque é fundamental. Si é fundamental é por isto, porque foi unha ferramenta para a transformación da humanidade. E é verdad que hoxe hai moita xente que ten unha idea pesimista. Pero
é que eso cambiou o mundo na Segunda Guerra Mundial e antes, e non solamente porque hubiera un bloque socialista, porque xa había movimentos en todas partes do mundo nutridos, formados, preparados e organizados para que cando se dera ese cambio de correlación de forza como a que se deu ao rematar a Segunda Guerra Mundial, frutificasen en todas partes do mundo o movimento obreiro e movimentos de liberación nacional. A veces fundidos amplios e a veces non, porque dependía o grado de desenvolvemento dos distintos países. Entón, o fundamental do marxismo é isto, que é unha ferramenta para transformar o mundo, que nos dá unha guía e que, e para min, porque eu creo que é fundamental, comprender que temos que ser capaces de agarrar o fío, decían na Argentina, non tengo un mensaje desde que me criei, decíamos compañeros, eu pertenecían ali á vanguardia comunista, decíamos compañeros que había que coller o fío pola punta sempre. E a veces queremos collelo polo final, e iso non significa non ter un discurso globalizador, non ter un discurso onde figuren os obxectivos estratégicos. Pero o problema non se trata só de ter discurso, o problema se trata de recoller a xente de onde debe, da estación que quere, onde está, da que quere partir, e que eso ten unha cantidad de pasos intermedios. A veces se viven aceleradamente, como se chama en Francia, pero a veces esos procesos son máis lentos, levan máis anos, e os que estamos aquí moitos o sabemos. Por exemplo, o nacionalismo galego, eu falaba antes de entrar, en menos de 40 anos sufriu moitas cousas, pero sin o marxismo, a diferencia do nacionalismo noutras épocas históricas que houbo, foi capaz que ese nacionalismo, gracias ao marxismo, foi capaz de que construíra unha cantidad inmensa de organizacións de masas como non houbo nunca. Nunca. E é verdad que non foron mayoritarias en moitos casos, pero sí condicionaron o resto, por exemplo, do movimento obreiro. É incomprensible comprender a historia do movimento obreiro, non digo nos anos 60, porque non era o nacionalismo galego protagonista, pero sí a partir de finales dos 70, é imposible comprendelo sin a actuación do movimento nacionalista galego. Imposible. As folgas do 84, cando os demais non querían facelas, forzar no 88, forzar a do 92, forzar as últimas folgas, ou nunca máis, non como actores exclusivos, pero sí na primeira línea, arrastrando os demais. E iso en gran medida se debía non solamente a ser nacionalista, a que había unha ferramenta, unos métodos de traballo, un modelo de sociedade que se quería conquistar, que daba vitalidade a todo ese movimento. Entonces, o marxismo non é unha ferramenta máis, eu coincido, é a ferramenta. O marxismo entendido como a contribución de todos esos movimientos. Entón, que é o fundamental para min de Marx? Que polo menos a que a min me pareceu, dirigente na Argentina cando estuve no movimento estudiantil, logo na fábrica, estas cousas. Para min era mirar a historia de outra maneira, como un libro que leí unha vez cando era moi rapacillo que se chamaba Sino el egipcio, que se preguntaba el porqué de todas as cousas. O marxismo aprendía, e aprendía aún, a observar as cousas de outra maneira, que era velas movéndose, cales eran as tendencias, que non era foto fixa. Mire, que vai crecendo isto, cuidado, nos favorece, nos perjudica. Ver o proceso no conxunto, ver o conxunto de forzas que se moven, non solamente as forzas, sino todas as forzas externas, máis neste mundo globalizado. Si era importante hai 40, 50 anos cando eu era novo, imaginade vos hoxe si é importante eso. Entón, que pasa no mundo? Ser atentos a todo ese tipo de movimientos e ter unha resposta para todos eles. E desde ese punto de vista o marxismo é insustituible. E se non temos en conta este tipo de cuestións, se pensamos que todo é punto de partida e obxectivos finales, posiblemente nunca os conquistemos.
porque estado de ánimo das masas, que se decía antes, non se fala máis eso, nivel de conciencia, folla de ruta, que decía antes, métodos de traballo, participación, debate político. Cando facemos un conflito, compañeros do sindicalismo e de outros, ao final do conflito, analizalo, ver os resultados económicos, pero cantos afiliados máis temos? En canto aumentou o nivel de conciencia? En que axudamos para que aumentara? No debate posterior, do que fixemos ben, do que fixemos mal, como actuaron nosas forzas, como actuaron os demais, para que todo o mundo aprenda política. Esa é a diferencia que hai entre, que marcaba antes o compañeiro, entre que a clase traballadora sea suxeto político a que simplemente sea un suxeto social. Non sei. Esa é a diferencia. Que ao final ten conocimientos, ten ferramentas. Algunos van a utilizar, outros non. E ter proxecto. A xente sabe que a veces un non ten capacidade e forza suficiente para conseguir o obxectivo final. Non hai por que renunciar, pero ter obxectivos intermedios non significa claudicar. A xente entende esas cousas, porque un libro maravilloso que facer de Lenin, donde é capaz de comprender aqueles que queren correr moito, el ultraizquierdismo, e aqueles que se quedan no economicismo, é unha das grandes contribucións ao marxismo, ¿no? Entonces, se cada ese tipo de cousas debían ser máis de reflexión diaria de todos nós. Contamos con as ferramentas suficientes, están pasando cousas no mundo, aquí ao lado, e por que non pode? Non está o mundo, non está a historia do mundo terminada, nin está todo, non está, si cada 2 días isto, o de Francia o demostra, pero hai 2 ou 3 anos pudo ser en Grecia, ou non. Entonces, combatamos as ideas liquidacionistas, utilicemos adecuadamente o marxismo como ferramenta de transformación social. É máis que eso, pero bueno, si somos, leamos o que hai sobre tanto sobre o marxismo como sobre distintos conflitos e demais, e sobre todo conozamos ben o terreno sobre o que estamos. E somos, é verdad, vos sabedes que son unha persona nacionalista, me viñen da Argentina por eso, pero somos unha nación dentro do mundo, e a nación é o povo. Non sei se a nación é noso povo. E se queremos construíla, temos que construíla con él. E fundamentalmente que as clases mayoritarias, que son as clases oprimidas. Por eso quería terminar aquí, porque si no, para min eso é o marxismo. Bueno, é moito máis que eso, pero para mí, desde hai moitísimos anos, me axudou enormemente, axudou os partidos políticos en que estaba a poder transformar a realidade social. E sigue sendo, por eso, entendo, unha ferramenta fundamental para cambiar a nosa realidade e a do resto do mundo. E, bueno, moitas gracias.